Aínda que os principais destinatarios do programa de Nadal son os máis pequenos, o Concello de Portodosón porá en marcha actividades para toda a familia. Destacan, entre outras, o musical O Mundo Máxico de Pinocho, que terá lugar o día 10 en Portosín, os festivais de pandeiretas e da Escola Municipal de Piano, así como os hinchables, obradoiros e as charangas que percorrerán o Concello en distintas datas. Ademais da programación deseñada por Cultura, destaca a chega da Concellería de Promoción Económica co Mercado de Nadal, que se desenvolverá o día 11 no Curro de Portosín, ou a campaña de dinamización do comercio local. Tamén estamos agradecidos a toda a xente que colabora con nós na organización destas actividades e outras agrupacións e asociacións que tamén nos axudan a facer posible outras actividades. Por exemplo, pois estou pensando na Asociación de Comerciantes de Empresarios de Portosín, que tamén organizan un mercado navideño o día 11 en Portosín, e gracias a eles tamén nos axudan a colaborar no reparto das bolsas de apoio ao comercio local. A Asociación Loa tamén, de Nebra, que tamén fan os seus festivales. Bueno, toda esta xente que asociacións que enchen a programación do Nadal, non? En vista do éxito de anos anteriores, o Concello volve a apostar por levar a Papá Noel e os Reis Magos por todas as parroquias, así que os días 23 de decembro e 5 de xaneiro estas comitivas máxicas percorrerán todo o municipio para visitar aos nenos. O ano pasado sacamos a iniciativa de ir polas parroquias co Papá Noel e co Reyes, entón foi unha cousa que a xente agradeceu moito, pensamos que foi unha boa iniciativa, e aparte de dar tamén a importancia ás parroquias que teñen e non facer necesariamente que todos os nenos e os pais se teñan que desplazar ao núcleo do Son para poder disfrutar do Papá Noel. Entón, ainda que sí que estará Papá Noel no Club Náutico do Son para a xente que se queira sacar unha foto ou ir a levarlle a carta durante todo o día, desde as 11 da mañá ás 2 da tarde, desde as 4 hasta as 8, como Papá Noel é mágico, tamén irá polas parroquias nun camión de bombeiros, e estará moi chulo. Este ano o Concello porá en marcha tamén un concurso de decoración de vivendas que repartirá cestas e lotes de produtos locais entre os 3 primeiros clasificados.